Unha persoa en carne e oso. Boas tardes, encantado de estar aquí. Moitísimas gracias. Ola, xentes espectadoras, ointes ou receptores deste programa en calqueira das maneiras posibles. Benvidos a outro programa de Irregulares. Hoxe temos aquí connosco a unha persoa en carne e oso aquí presente a que lle imos dar a benvida. Cristóbal Taboada, moi boas, que tal? Boas tardes, encantado de estar aquí. Moitas grazas. Pois, se te parece, comezamos coas preguntas. Cando queiras. Moi ben. Hai algún experimento que che saía mal, así de moi mal? Algún experimento que saíse mal en clase, entendo? Sí, Ou pode ser en calquera ámbito? onde che dé a gana, ti? Pois mira, vouche dicir dous, porque un sí que nunha clase saiu moi mal que puxemos a quencer auga con un produto para disolvelo e supostamente o recipiente no que estaba era resistente á temperatura. O problema é que ele estaba astillado e escachou en 1000 pedazos. Imagínate o desastre que se armou. Máis forte que ese foi outro que tiven, pero ese xa non foi nun centro educativo, senón que foi mentres eu estudaba. Cando estaba facendo a carreira, un compañeiro basicamente ocasionou unha explosión no laboratorio, porque mezclou dous reactivos que non se poden mezclar. Por eso vos teño dito tantas veces que é importante ler as etiquetas. Por suposto que sí. Outra cousa é que nos lembremos diso, pero bueno. E o ano pasado comentaches nalgúnha clase que traballaras vendendo hamburguesas. Sí. Onde traballaches concretamente? Non é unha franquicia como tal, senón que é un restaurante que sirve comida rápida en Santiago. O que pasa é que, estive en pouco tempo, porque foi o ano do COVID, estive en 3 semanas e as 3 semanas collín o COVID e eso me sirveu para parar. Pois, fantástico. Por que elixiches ser profesor de física e química? Dábaseche ben isto nos teus tempos mozos? Sí, dábaseme ben. Elixir... eu son profesor de bioloxía. O que pasa é que supoño que, como xa sabedes, cando faltan horas de unha determinada materia, hai profesores que pola especialidade poden cubrir esas horas. Entón, eu as horas de física e química ou de matemáticas, por exemplo, podo cubrilas sin problema. De feito, dar física e química é unha materia que me encanta dar. Pois moi ben. Agora que moita xente emprega a inteligencia artificial para, directamente facer traballos enteiros, pillaches ti a moitos alumnos que faigan os traballos con IA? A ver, moitos que se entende por moitos. Os que queiras ti. En términos absolutos, moitos non, pero tamén porque non levo tantos anos dando clase e o uso da IA non se estendera tanto ata fai 2-3 anos. Agora, en termos relativos, bastante. Sí que pillei a uns cantos, por clase. Como fas ti? Como detectas os traballos que están feitos con IA? Pois, a ver, hai veces que se ve a simple vista que ti ves pois un traballo, sea un texto, ves que directamente a estructura, a forma na que está redactado, pois incluso se tes o ollo un pouco entrenado, ata podes dicir, pois isto fixo a inteligencia artificial de Google, ou isto fixo o ChatGPT, ou isto fixo o Grok, ou a que sexa. Ou tamén se son tipo PDFs ou PowerPoints ou o que sea. Eso por un lado. E despois hai outro que os profesores, isto non sei se vos lo contaron, os profesores ás veces metemos trampas nos traballos para poder detectar a IA. Isto non vos lo contaron, non? Pois non. Se queredes, contovolo. Vale, conta. Eu hai algo que me gusta facer se a un grupo de alumnos lle dou as instruccións para un traballo, llas dou por escrito, colgolle pois un PDF ou un Word ou que sexa na aula virtual, pois o traballo ten que ter estas características, ten que falar disto, este formato, tal. Vale. No medio desas instruccións, se escribes, por exemplo, unha instrucción que non teña moito sentido e a fonte en cor branco, do mesma cor que o fondo, ti cos ollos non a distingues. Agora, se o alumno é tan vago, vámoslo decir así, que o que fai directamente é copiar ese texto e meterlo, pegalo na IA para decir, mira, faime un traballo que cumpla con estas características.
a IA vai a reconocer ese código igualmente que o código que está con fonte negra. Entonces, ti ves un traballo redactado bastante ben feito sobre, pois, eu que sei, el átomo. E ves que de repente pois aparece pois enormes contribucións de un cantante ou de un actor ou de algo así, algo que non teña nada de sentido. Entonces aí ti xa detectas, bueno, pois esta persoa que fixo foi usar a IA, pero a machada. Pois xa sabedes, tede cuidado, Este é unha delas. Cada profesor ten, como se soe decir, bueno, pues cada un ten os seus trucos. Por eso vos recomendo. Entendo que é moi tentador usar a IA. Se a vas a usar, non digo que non a uses porque xa é moi complicado decirvos que non usedes, convencervos de que non usedes IA, pero se a vas a usar, polo menos ten cabeza. Non fagas o de copiar o texto e pegalo directamente aí. Ala, faime este traballo, porque pode haber trampas. E hai algún experimento que digas ti, quero facelo, pero que por algunha razón non se pode levar a cabo? Sí, bueno, hai moitos, pero hai un en concreto, vos non sei se vos acordades o ano pasado, o experimento este que fixemos para tirando desde o balcón distintos obxetos para medir o tempo de caída e a partir de aí calcular o coeficiente de rozamento do aire, sí? Vale, a mí me gustaría facer ese experimento, pero en vez de facelo aquí pois unha altura, esta altura me parece que eran 8 metros, dende aquí dende a segunda planta ata a planta baixa, máis ou menos, eran 8 metros, facelo, pero parecido ao que fixo Galileo Galilei, que vos contei da Torre de Pisa, que eran 55 metros. Algo así, para poder ver ben a diferenza duns obxectos a outros, porque con 8 metros, non sei se vos acordades, a diferencia eran de décimas de segundo prácticamente, e a partir de aí, claro, os marxes de error son demasiado estreitos como para poder que quede moi ben feito o experimento. Entonces, sí que me gustaría pois, un sitio de, imagina, 40 metros, a partir de 40 metros xa se ven diferencias importantes. Bueno, pois estas son as preguntas. Xa está. Sí, non sei se todo o que nos contaches se pode emitir ou se nos vas obrigar a destruir as grabacións. Non, Pódese todo. Eu non censuro nada do que... Vale, perfecto. Pois moitísimas grazas por vir. A vos por invitarme. Queremos agradecercho cun pequeno agasallo, cortesía do programa, un pequeno chaveiro. Moitísimas gracias. Moitísimas de nada. A ti. Pois ata aquí o programa de hoxe, amigos. Xa estaredes atentos aos próximos programas, e seguídenos nas rosas redes, que é de balde, por favor. Adeu.